Bos días, benvidos ao noso Tecodiario, un informativo no que atoparedes a actualidade dun xeito máis próximo e directo. É mércores 16 de marzo e, comezamos, hoxe imos á famosa comarca da Terra Chá, e máis en concreto na súa capital, Vilalba. O noso concello ten numerosos atractivos, convidámosvos a que deades un paseo polo caso histórico ou percorrades un treito do Camiño Norte. Non pode faltar a gastronomía, o queixo de San Simón e a nosa afamado capón son a mellor prova. Dentro vídeo. De seguro sabedes mellor que nos cal é este lugar. Sí, é o parador de Vilalba, a Torre dos Andrade que vixía a vosa vila desde o século XI. É que todos vos vides dunha das zonas máis senlleiras de Galicia, a capital da comarca da Terra Chá. Pero iso sí, cada un ten as súas preferencias acerca do que máis lle gusta. Todo en general, a tranquilidade, todo queda moi cerca. No, non cambiaría de sitio para vivir, nin de broma. De Vilalba gústame todo, sobre todo a Madalena. Todo, porque é precioso. É un pueblo sencillo, un pueblo humilde, un pueblo familiar. A Plaza de Santa María, cando íbamos antes, cando era neno a misa por ali, era onde máis xogábamos. Que a Plaza de Constitución de Fraga, é o que máis ou menos o centro de Vilalba. As rúas de Vilalba teñen sido testemunha desde o século VI de importantes acontecementos para a historia de Galicia, como a Revolta Irmandiña. Este e outros motivos fan deste lugar un bo sitio para gozar do tempo libre. Eu diría a xente que é unha xente moi boa, que encantadoras, amables, que viñesen ver que é moi bonito. Aquí somos boa xente, temos o castillo dos condes de Andrade, que se animen a vir. Nesta terra naceron persoas relevantes para a sociedade, entre eles Darío Villanueva, Ramón Villares, Rouco Varela, o pintor Guntín e, como non, Manuel Fraga. Pois hai moita xente que saliu de Vilalba, si é verdade que somos xente moi lista. Outro grande patrimonio co que contades aquí, neste caso gastronómico, é o capón. Un produto altamente apreciado en toda España, incluso fora das nosas fronteiras. Con estas apetitosas imaxes, deixámosvos atacando o desexedes. Será un prazer. Deixamos a terriña e seguimos con máis noticias da actualidade. Bos días, Samuel. Que nos traes hoxe? Bos días, Natalia. Pois verás, viaxamos agora a Tamariña. San Cibrao, no Concello de Cervo, é, sen dúbida, a capital galega do ourizo de mar. Volvendo a demostrar un ano máis na festa gastronómica dedicada a este produto, que se celebrou este sábado. Van xa polas bodas de prata. Dentro vídeo. Cociña en vivo para amosar a versatilidade culinaria do ourizo. O primeiro era un preparado con patata, tabasco e cilantro, e o segundo era un ceviche. Moi bueno. O primeiro era moi picante, moi poderoso, e este era moito máis suave, moito máis ácido como os ceviches, moi ben. E por vez primeira nas xornadas técnicas sobre este produto do mar, tres cociñeiras de restaurantes galegos con estrela Michelin. É un produtazo, é un gosto poder preparar iso, e máis entempada, sobre todo que veñan esas pedazos de ovas tan grandes. A cita declarada de interese turístico galego é unha ocasión excelente para coñecer o municipio mariñao e a súa gastronomía. Viene muchísima gente de fuera a conocer nuestra costa, nuestra cocina, que es, bueno, entre otras es el oricio. El oricio tiene una vida muy corta para recolectar, por, o sea, para recoger. Solamente viene por los meses de invierno, con las aguas muy frías y con mareas. Antes se cogía con mareas muy vivas. As preparacións máis sofisticadas acompañáronse de viños do Salné, Ribeiro e Monterrey. El oricio muy rico, está muy bien. Está bueno, os pinchos todos, los que comimos están buenos. Está moi bueno, sí, hace un buen ligamiento con las fabas. E canda os pratos de vanguarda, moitos elixiron o sabor máis auténtico, o do ourizo ou natural, como a saído do Cantábrico. Deixamos os ourizos e pasamos agora á crónica internacional, cruzamos o Atlántico rumbo aos Estados Unidos. Imos a Nova York, ali atopas a nosa enviada especial, sufrindo en primeira persoa as consecuencias do furacán. Bos días, Silvia, como é a situación nestes momentos? Bos días, Samuel. Bos días aí e boas noites aquí. A situación aquí segue sendo moi complicada e moi lonxe da normalidade. Apenas circulan vehículos polas rúas. Ademais, todos os establecementos están pechados e ningún neno foi ao colexo dende que o furacán alcanzou a costa americana. Os refachos alcanzan os 500 km por hora. De feito, é difícil manter o equilibrio para facer esta conexión en directo, así que devolvemos a conexión ao estudio. Un saludo.
Vaya sorte teñen en Nova York, que non teñen que ir á escola. En fin, de volta ao noso país, é un momento do noso especial Tico en Quisa. Bos días, Natalia. Hoxe no espazo da entrevista facemos a seguinte pregunta. Prefieres Snapchat ou Instagram? Por qué? Eu prefiro Snapchat, porque é mellor. Prefieres Snapchat ou Instagram? Instagram, porque se ve máis fotos. Prefieres Snapchat ou Instagram? Instagram. Prefieres Snapchat ou Instagram? Instagram. Isto é todo no espacio da entrevista. Ata pronto. Ai, Jesús. Moi interesantes esas respostas. Ata aquí a actualidade, así despediremos hoxe o noso Tico Diario. Agradecemos a colaboración do Iespa Santa Silva de Vilalba, así como todos os que fixeron posible levar este programa adiante. Pasamos xa a información meteorolóxica da man da nosa muller do tempo, Leticia. Moitas grazas e ata pronto. Bos días, comenzamos a xornada de hoxe con moito sol no norte de España. Como se pode observar no satélite... Ui... Para... Concretamente na costa de Lugo... E no sur haberá sol. Ai, Dios... Eu non podo fazer isto, eh?